vou empezar esta intervención citando un texto dun sociólogo alemán, Wolfgang Strick, titulado Mercados e Povos. Di así: así quedou de xeito final moi claro que os estados democráticos do mundo capitalista non teñen un soberano, senón dous: abaixo o povo e por riba os mercados internacionais. A globalización, a financiarización e a integración europea debilitaron ao primeiro e afortalaron ao segundo. O equilibrio de poder estáse a desprazar rapidamente cara arriba. Antes, requeríanse dirixentes que entenderan e falaran a lingua do povo. Agora, é a lingua do diñeiro a que teñen que dominar. Os que musitaban ao povo víronse sustituídos polos que entenden os murmurios do capital. Estes son vostedes. Nós estamos a combatir o que estes días se dixo nesta Cámara. Non hai democracia. Vivimos nunha ilusión democrática, por moito que vostedes se empeñen en dicir o contrario. Quero repasar as palabras dun antropólogo, Polanyi, que sinala exactamente como a economía tomou, asaltou, diré, exactamente a democracia. Pero quero tamén recordar as palabras do profesor Fontana, que nos está a dicir como a banca fíxose dona do control do proceso político. Ou, por exemplo, o profesor Pisarello, que nos está a falar nese longo termidor democrático dunha democracia limitada. Ou este estudioso da antigüedade como Luciano Canfora, que efectivamente está falando dun rexime misto, un pouquiño de democracia e un montiño de oligarquía financiera. Este é o seu modelo. Deron un golpe de Estado a democracia, deron un golpe de Estado contra a xente de común. Por eso a Alternativa Galega, a través das súas 40 propostas, quere con Boaventura de Sousa Santos reinventar a democracia, radicalizar a democracia. E como queremos reinventar a democracia e que a xente do povo teña voz e teña pan e teña deito e teña nesa fermosa película de Ken Loach tamén dereito a rosas, efectivamente queremos que se enmarque neste debate a derogación de normas nas que queremos a posición dos grupos que están criminalizando, que están empobrecendo a xente do común. Queremos que este Parlamento, señor Presidente, se posicione sobre a necesaria derogación do artigo 135 da Constitución Española, porque é a soga que temos para condenar á fame aos traballadores e traballadoras deste país. Pero queremos tamén que nos posicionemos en contra do TIP, porque ese Tratado da Unión de Libre Comercio vai a esganarnos e vai a colocar en pobreza absoluta a todas as nosas xentes, porque non queremos ser negocio, pero queremos tamén que se derogue e se posicione esta Cámara esa maldita lei, a lei 15/97, que é o marco xurídico para facer negocios coa sanidade. Acabemos xa das frivolidades e do saqueo á sanidade pública que vostedes, a conselleira de sanidade, nin dimitida nin cesada, efectivamente está consumando no noso país. Queremos reinventar a democracia, señor Feijóo, e queremos enmendar ao que ten vostede feito nestes últimos 5 anos, no quinquenio Feijóo, e sobre todo queremos enmendar os datos que vostede ten falsificado nesta Cámara, porque non é certo o que vostede dixo, non é certo que esteamos a sair da crise. Vou facer unha pregunta: sabe vostede en cantas ocasións o PIB dentro dos anos 60 foi negativo no noso país? Vou yo dicir, en tan só en 3 ocasións. E iso non quixo dicir, señor Feijóo, que non houbera crisis no conxunto do Estado español. Vivimos nunha crise e non imos sair da mesma na mentras vostedes non cambien as súas políticas, na mentras a xente non volva a poder ter salarios dignos, traballos dignos, educación pública de calidade e, en definitiva, calidade de vida. Vivimos nun país en destrución, un país en destrución no que vostede mentiu. Non é certo os datos que deu sobre o paro. Señor Feijóo, vostede, dende que chegou á Xunta de Galicia, dende que chegou a Montepío, destruíronse exactamente 161.400 empregos, o 14% do emprego. Sabe cal é a media estatal, señor Feijóo?
o 9%. Vostede está a facer algo mal. Nos o 14% e eles o 9%. Pero fíxese, en termos de emprego industrial, o 24% de destrución de emprego. Sabe cal foi a media estatal? O 16,7%. Pero fíxese, todavía os datos poderían ser peores, señor Feijóo, si contabilizamos a evolución negativa da poboación activa, que temos perdido en termos de poboación activa 43.800 persoas, exactamente o 3,3%, e exactamente ao doble do que acontece no noso Estado, que, como supoño coñece, en termos de evolución negativa está no menos 1,4%. Por tanto, señor Feijóo, non é certo que as súas políticas vayan mellor. Non, as súas políticas están situando a Galicia nunha moi peor situación en relación ao resto do Estado. Está mentindo vostede respecto dos datos do paro. Señor Feijóo, seña serio, a única enquisa que vostedes polo de agora, non poden manipular é a EPA. É a única enquisa rigurosa, por certo, unha enquisa que quero ilustrar, que contabiliza como ocupado unha persoa que adica unha hora da súa vida a traballar e 39 a buscar emprego. Pero con todos eses matices, a EPA, señor Feijóo, está sinalando que Galicia ten 273.000 persoas que están en paro. Pero contabilizando estas persoas das que lle estou a falar, que traballan unha hora, nos situamos por enriba das 300.000 persoas en paro. Sabe canto supón eso de crecemento en relación coa media estatal? Un 70%. Esa é a súa medida, señor Feijóo. Non o decimos nós, o di a EPA, e seguro que non vai combatir a EPA. A media estatal de crecemento está no 35%. E fíxese, xa que lle gusta xogar coas cifras, hai un dato absolutamente riguroso. Un dato que é a destrución de horas de traballo efectivas. Sabe cantas horas de traballo efectivas se destruíron dende que vostede goberna? Exactamente 6 millóns de horas de traballo. Exactamente o 20% de horas de traballo. Por tanto, señor Feijóo, non volte a afirmar nesta Cámara que a nosa situación é mellor que a media do conxunto estatal, porque non é certo, porque está deixando unha mala herdanza para o conxunto do noso país, porque estamos xa por debaixo do 1 millón de afiliados e afiliadas ás cotizacións e da Seguridade Social, porque temos 190.000 persoas no desemprego sen ningún tipo de cobertura, porque temos 650.000 persoas baixo liñar da pobreza, porque temos o 10% de pobreza enerxética en Galicia, porque temos un goberno, un desgoberno, unha falsidade tan brutal que se permite o luxo de deixar sin executar o 75% do orzamento no que atinxe as axudas de emerxencia. Non son datos nosos, son do voso grado de execución do orzamento. No tempo que imos, o 75% sin executar coa que está caendo aí fora. Pero temos tamén a taxa de paro máis elevada do conxunto do país. Cando vostedes chegou a Montepío, a taxa de paro, esa maldita herdanza que lle deixou o bipartito, era do 12,6%. Daquelas, a herdanza tamén en Madrid era do 17,8%. Agora mesmo, vostede conseguiu, coas súas políticas, que a taxa de paro do noso país, e insisto, non o di Alternativa Galega de Esquerda, están a decir os datos oficiais, están no 22,3%. O doble, señor Feijóo. Explíquelle isto aos galegos e galegas de ben do noso país. Sabe cal é o diferencial positivo que tiña vostede cando chegou a San Caetano no 2009 en relación co Estado? Pois nada máis e nada menos que 5,23 puntos. Sabe cal é o diferencial positivo no día de hoxe? 2,2 puntos. Vostede dilapidou a herdanza de tres presidentes da Xunta de Galicia: o presidente Laxe, o presidente Prada e o presidente Emilio Pérez Touriño. Vostede, en termos xurídicos, é un fillo pródigo, é un fillo que malgasta, é un fillo que fai o mal para o noso país. Pero falemos tamén da nosa economía, porque temos un país máis pequeno, porque o noso PIB se está a retrotraer, señor Feijóo, o 6,5%. Claro, a xente dirá, que é isto de falar do PIB? Pois eu vou a decir cos datos do IDE. Falar do PIB é que temos o gasto dos fogares en Galicia reducidos nun 10,2%. É que temos o investimento público e privado, fíxeose no dato, señor Feijóo, gravísimo, demoledor, o 45%, non temos futuro, señor Feijóo. E temos, ademais, unha demanda interna que di o IGE, non o di os voceiros e voceiras da Alternativa Galega de Esquerda, que somos malísimos, pois que se sitúa no menos 17,4%. Señor Feijóo, coas súas políticas non temos futuro. E fíxese, vostede falou, e tamén
o señor Puy da balanza comercial e están falseando igualmente os dados. En primeiro lugar, a única explicación de unha parte positiva da balanza comercial débese a que temos tres empresas que se chaman Citroën, Repsol e Inditex que viven en Galicia. Pero fíxese, vostedes sabe como a mí que para falar do saldo da balanza comercial que crezca se pode dar por dúas razóns. Unha, porque aumenten as ventas, que no noso país, ainda con esas empresas, tan só foi do 2,2%, ou ben porque se afundan as importacións. E efectivamente, afundíronse as importacións no noso país. Nada máis, nada menos, señor Feijóo, que o 19%. Eu sei que non lle gusta ler, pero lea os informes do CES, porque os informes do CES, o último informe do CES, di exactamente isto. Non o di a Alternativa Galega de Esquerda, o di o informe do CES. E di unha cosa máis interesante o informe do CES, no que atinxa balanza interna comparativa coas balanzas do resto das comunidades autónomas, temos un saldo negativo, señor Feijóo, en menos 3.194 millóns de euros. Por tanto, non nos venda moto, señor Feijóo. Está falseando os datos que vostede mesmo está a practicar na propia Xunta de Galicia. E temos algo gravísimo. Aquí falouse, a mí me encantoume, porque estudié Derecho Canónico, como está moi ben, pero fala, claro, de a doctrina social da Iglesia, do renovaron, está moi ben. Chegou a dicirse que querían axudar os pobres. Nós non queremos axudar os pobres. Queremos redistribuir a renda. Queremos xustiza social. E fíxense, tamén ten vostedes un ranking. Cando vostede chegou á Xunta de Galicia, tiñamos na redistribución de aportación dos asalariados á renda, pois efectivamente, nun 53%, e os beneficios empresariais se situaban nun 43%. Sabe cal é agora, señor Feijóo? Pois agora é exactamente a inversa. Agora mesmo, os beneficios empresariais son do 53% e as aportacións salariais son do 43%. É dicir, un país que, dende logo, está saqueando as clases traballadoras e que intenta sair da crise justamente esmagando aos de abaixo, todo a favor deses de arriba que son os mercados, que son os seus amigos. Pero fíxense tamén vostedes, amigos dos empresarios, dende que chega a Galicia, a Montepío, con esas brumas que lle impiden ver a realidade, que non lle contan o país real, ese país invisible que loita contra vostedes as súas políticas, pois resulta que afiliadas empresas á Seguridade Social minguaron nun 12,8%. Pero fíxese, sabe cal é o dato de crecemento de empresas quebradas en Galicia na comparación co Estado? Pois nada máis, nada menos, que crecemos nun 90%. E fíxese, señor Feijóo, volvo a falar da deuda. É o presidente máis caro da historia do noso país, o presidente dos 10.000 millóns de euros, o presidente dos 10 millóns de euros ao mes, o presidente, ese presidente da austeridade, da solvencia, o que non iba a gastar o que non tiña, ese presidente gasta en débeda a razón de 10 millóns de euros diarios. Sabe, señor Feijóo, cantos floteis podería ter construído? Pois a friolera de 60 floteis. Explique a ciudadanía por que casi triplicou a débeda no noso país. E díganos ademais, deixe de xogar, por que razón non entrou no FLA? Volvo a dicir, e non o digo eu, que o señor Montoro, e lle saco aquí os papéis, chamoulle a atención a Galicia porque a súa brincadeira, a súa soberbia de non entrar no FLA, nos costa aos galegos e as galegas 200 millóns de euros. Cóntelle eso a xente. E claro, imos falar das súas propostas estrelas, porque era o emprego, que xa se ve que os datos son magníficos, e vostede ten a desfachatez de proponernos aquí tres acordos. Primeiro acordo, cheque bebé, señor Feijóo, por favor, co que está caendo, é o cheque bebé de Zapatero, señor Feijóo. Imos lle votar en contra, cheque bebé de Zapatero, señor Feijóo. Eso é o que está facendo vostede. Eu sí que teño fillas, pero vostede se cree que porque lle dean 100 euros o mes a unha nai, a un tai, a un pai, vai ter fillos. Non xove, señor Feijóo, cheque bebé de Zapatero. E en segundo lugar, emprego xuvenil, señor Feijóo. Mire, sabe o que está facendo a Xunta de Galicia con ese emprego xuvenil? Primeiro, permitir invasión competencial na Xunta de Galicia. Esto non é unha molestia. Mire, a web, unha web que lema arriba Ministerio de Traballo, a Fátima, a señora inefable Fátima Báñez. Pero mire, sabe cales son as ofertas que se propician dende os servicios públicos de emprego que vostedes están a demoler? Sabe que piden vostedes? Pois piden, é así, señora conselleira, é así. Sabe o que piden? Pois piden, primeiro, experiencia mínima de 6 e 12 meses. E en segundo lugar, señor Feijóo, o seu contrato preferido, o da última reforma laboral, contrato de formación, o contratio máis precario que temos dende que vostedes gobernan e na historia do dereito laboral no conxunto do Estado.
permite que haxa seres humanos con 32 anos que estean suxeitos a un contrato laboral. Indecencia. Ese contrato, señor Feijóo, que exixe nesas ofertas que vostedes fan que nada máis nada menos señan retribuídos co 80% do salario mínimo interprofesional. Eso, eu son de letras, eh? Pero estamos a falar de auténticas miserias. Por tanto, decimos de que as súas propostas estrelas non. E decimos de que non xove cos valores de 45 anos. Porque, claro, e tomei me molesta de leer nesas notas que pasa o seu equipo asesor, claro, decirle aos maiores de 45 anos que o que teñen que facer é facerse autónomos, señor Feijóo, eu xa sei que os servicios públicos de emprego están a facer eso. É unha indecencia. Vostede sabe perfectamente que decirle a un ser humano que ten 45 anos que se faga autoemprego, é dicir, que se faga autónomo ou autónoma, é condenalo a miseria. Non teño tempo para falar dos autónomos e autónomas quebradas, pero esta é a súa realidade. Por tanto, que queremos? Claro que queremos falar de emprego. E aí a que leva propostas, pero a proposta é que vostedes recoloquen no orzamento exactamente os 400 millóns de euros que sacaron do mesmo. Queremos, ademais, dignidade, queremos unha renda básica para as persoas do noso país. Queremos acolementar que a banca pública, fíxense se é posible, esa comunidade que tanto citan, a Junta de Andalucía, agora mismo insta ficha bancaria no Banco de España. Efectivamente, señor Feijóo, é posible e instamos banca pública para que vostedes deixen de facer negocios. E instamos que deixe de fracasar na súa política de loita contra o desafecamento. Unha auténtica vergoña. Me respostaron a esta mesma voceira respecto da súa catástrofe na xestión dos desafecamentos e efectivamente se incrementan, como me di, nun 11% e botaron á rúa a máis de 10.000 persoas dende que están no propio goberno. O plan reconduce, señor Feijóo, é unha broma. Repase a páxina web. Cumplan con as formas. Proxecto de orde. E fíxese, incluso no plan reconduce, me teñen contestado que das 199 actuacións, 90 foron completas. Eso sí, non son capaces de dicirnos si esas persoas foron botadas á rúa ou non. Señor Feijóo, fracaso, fracaso e fracaso. Por tanto, pedimos unha moratoria para que deixen de sacar, de botar das súas casas as persoas. Non só persoas suxeitas a execucións hipotecarias, persoas tamén que teñen alugueres, que é o rostro do que está a acontecer. E pedimos que cambien o modelo productivo, porque é posible. Pedimos un modelo productivo que cambie, que vaya tamén na dirección do cambio climático. Pedimos un plan de desenvolvemento rural. E pedimos, señor Feijóo, mire, o timo do tocomocho, o timo dos floteis, vai ser vostede o presidente dos timos dos floteis, señor Feijóo. Flotei, flotei e flotei. Nada do que ten prometido. O único que lle pedimos nesta Cámara, é que rectifique a súa política sobre o naval e nos diga aos galegos e as galegas, a comarca de Ferrolterra, que supera o 33% de desemprego, nos diga si vai construir o dique flotante ou non. Non xogue máis. Vostede seguro que coñece os orzamentos do Estado. Que foi do ban que tiñan prometido na campaña das europeas, señor Feijóo? Onde está? Porque na consignación orzamentaria non. Chegan tempada de eleccións e vostedes prometen. Non se escude Navantia. E si cree que Navantia son moi malos ou a SEPI son moi malos, pida dimisión de todo o staff de Navantia e de toda a dirección da SEPI. Non frivolice con Navantia, señor Feijóo. Por tanto, pedimoslle, efectivamente, que rectifique as súas políticas e que exixa o cumplimento do dique flotante. Pedimos unha primeira iniciativa que, a vista ou como colofón de todo isto, exiximos a súa reprobación, porque é un gobernante que loita contra o pobo, porque esmaga a maioría social, porque se merece, efectivamente, sair democráticamente desta Cámara por o mal que o ten feito. E mire, finalmente, Lei de Dependencia. Vou a facer dúas intervencións nesta Cámara. Lei de Dependencia. Último informe do Observatorio Estatal. Atopámonos na peor situación do conxunto do Estado. Somos a comunidade autónoma que máis retrocedimos. Que exiximos nas nosas propostas as retiradas das 40.000 cartiñas que a señora Mato enviou mudando as condicións que tiñan acabadas os dependentes do noso país. Esas cartiñas que ela falou e chegou a dicir que ela non era amiga de paguitas. Non queremos paguitas, queremos dignidade. Queremos que as das 8.000 persoas que vostedes recoñeceu que estaban xa avaliadas sin prestación, teñan prestación. E queremos que as 8.000 persoas que están á espera dunha praza nun centro teñan ese prazo. E queremos tamén, señor Feijóo, que deixen de sacarnos as cores, porque o balance que fai o Observatorio Estatal é que temos en termos de persoas con dereitos reconhecidos en prestación a porcentaxe máis alta do Estado. Dío o informe, non é de Alternativa Galega de Esquerda,
de esquerda, exactamente o 31,5%. O equilibrio entre servicios e prestacións, o 30,9%. E dio informe, última posición no Estado. Vostede que tanto jaleaba contra o bipartito coa Lei de Dependencia, señor Feijóo, se está cargando literalmente a Lei de Dependencia. Pero fíxese, no que atinxe aos expedientes de grado 3 por grandes dependentes, se sitúa nunha reducción dun 10%. Ou, por exemplo, vostede é dos presidentes que menos gasto público ten por cada unha das persoas. Por tanto, e seguindo o que ten reclamado o valedor do povo, efectivamente, vostede fai ineficaz a Lei de Dependencia. Exiximos o rescate da audaxe e das autostradas. Deixen de rescatar os seus amigos. Rescaten as persoas, as familias que non son capaces de sobrevivir. E queremos tamén, señor Feijóo, eso que tanto nos din, os do non. Sí, somos os do non. Queremos dignidade e queremos un desenvolvemento económico digno para Galicia. Non queremos reganosa na parte interior da ría de Ferrol. Non queremos ence na ría de Pontevedra. E non queremos, señor Feijóo, que sigan continuando cun modelo energético que se chama térmicas. Queremos que teñan un plan para que parten camiño da súa extinción. E queremos que reabran e que teñamos unha comisión para investigar o que ten acontecido en Angrois. Queremos un país decente, señor Feijóo, e lamentablemente, por o de agora, con vostede, non o temos. Vou deixar, por razón de tempo, o que atinxe a cuestión da educación e a cuestión da sanidade para a segunda réplica. E pedímoslle, señor Feijóo, que teña dignidade, que mude as súas políticas e que deixe de facer negocios cos de arriba, coa banca, que satisfaga aos intereses da maioría social. Gracias.